estaba traballando cunhas alumnas, bueno, sentín un ruido e dixen, vou, que pasa? Sentín bater a porta, logo voces, pero nosotros xa sabes que temos sempre de moito traballo. Saín, vin que saían dúas persoas ás presas do departamento de galego que está ao noso lado. Que é Ligret, la Sainte-Catherine, le Beaujolais. Non lle prestei máis atención, non che podo decir máis, porque claro, estaba... Logo temos tamén as viaxes, a poesía. Basta! Basta, 4 anos de figurante, que era un papel principal! Cazo tolo, me cazo no demo. Douche o mellor horario. Vai. Nada de horarios, non quero horarios, quero un papel principal. É para ano deixo. Cago no demo, estou tolo, que mátome todo, Dios, aquí me cazo tolo. Vou sacar licencia de armas. Xa está decidido, non quero nada, nada do que me... nada. Temos tamén as viaxes, a poesía. De feito, a ver se esta ano facemos unha curta. Mira, Paquiño, se facemos unha cousa, se me secuestras todo o mes de xullo, todo o mes, home, e así non facemos os exames.